Galicia lanza o Sealab House, o primeiro laboratorio digital de innovación costeira atlántica para impulsar a economía azul e o patrimonio marítimo. Galicia dá un paso adiante na innovación costeira coa presentación do Sealab House, o primeiro laboratorio digital do espazo atlántico, que ten como obxectivo impulsar a economía azul e promover o patrimonio cultural e natural das zonas costeiras. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, participou na súa presentación destacando a importancia desta plataforma para as entidades mariñeiras e as comunidades locais. Tamén, esta realidade materializada no Laboratorio Atlántico Sealab, unha plataforma atlántica do mar, que está impulsada dende Galicia para o mundo, e que nace con unha vocación de servizo ás comunidades costeiras no eido na planificación territorial do noso litoral. Unha realidade visible que presentamos como o primeiro dos moitos resultados que esperamos ter no marco deste gran proxecto Sealab House impulsado pola Universidade da Coruña grazas polo voso traballo. O proxecto cofinanciado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Rexional servirá de ponte entre o coñecemento técnico, as políticas públicas e as accións locais. A plataforma web desenvolveita pola Xunta de Galicia permitirá ás comunidades acceder a modelos e recursos adaptados á súa realidade, promovendo boas prácticas en turismo e cultura mariña. Accións como esta que falan de conxunto no que as fronteiras e a idiosincrasia de cada zona é un factor diferencial pero non limitador. É xusto todo o contrario, é un factor do que nos beneficiamos unhas rexións e as outras. Un factor que ofrece unha nova dimensión aos proxectos locais, xa que achega unha alternativa e grandes oportunidades ás partes interesadas, ás partes que estamos a participar nelas para buscar e resolver problemas con métodos innovadores. Construir un proxecto de cooperación transnacional ben fundamentado como é a Plataforma Atlántica do Mar, é un proceso longo que, como sabemos, require traballo, require tempo, require paciencia, pero que nos permite tamén recoller estes grandes resultados. Co Sealab House, Galicia destaca na transformación digital do sector costeiro, integrando innovación e sostibilidade na estrategia de economía azul, fundamental para o futuro das rexións atlánticas.